Mais tristes da minha vida. Soterrábamos aquí a un dos poetas maiores da patria. Il foi a voz vibrante dun século. Il foi o dono das palabras e a xenerosidade do corazón. Il foi o exemplo para todos nós que estamos, para os que xa non están connosco, Novoneira, Manuel e outros, quizáis algún dos grandes poemas de Díaz Castro poidan poñerse ao lado doutros grandes poetas de todas as Españas e quizáis dunha boa parte de Europa. Falou, por tanto, a poesía, e a poesía de Díaz Castro é unha poesía para aprender, é unha poesía para interiorizar, é unha poesía para transmitir aos escolares. Tenga palabra en primer lugar don Alfonso Blanco, comisario de exposición. Bueno, gracias a todas y a todos. E penso que non é usurpar a personalidade. Gracias no nome de Xosé María, que estaría totalmente asombrado, se cada ainda con máis nervios que a min, pensando que alrededor del nos xuntábamos tantas persoas. Xosé María, eres unha buena persona. Xosé María, soy yo. Esta es la última frase que oí de mi padre cuando estaba en el Hospital General de Lugo y yo me despedí en su habitación poco antes de morir. Yo quiero revertir esa frase. Mi padre era una buena persona, nuestro padre era una buena persona. Mas o libro non recolle só a súa peripecia vital. Un amplo estudo da súa obra, a édita e máis a inédita, a poesía en galego e tamén a composta en outras linguas. As colaboracións xornalísticas, os ensaios breves e mesmo as traducións, laboro que dedicou moitas sangueiras, son analizadas, debulladas con fino crítico e aspecto tamén importante desta perspectiva de lector cun estilo ágil e ameno. Aquí nesta casa do Vilariño naceu no 1914 Xosé María Díaz Castro, aquí ao pé da Serra de Montouto, que separa as provincias da Coruña e Lugo. O neno Pepe, como lle chamaban, criouse nun ambiente con un certo nivel cultural.